é un prato moi prezado nas festas do Nadal. A carne é unha carne blanca, é unha carne jugosa, o que pasa é que ten partes máis secas que outras. O que se trata é de que as partes que son secas intentar que señan o máis jugosas posible. O segredo da preparación do capón de Vilalba está nunha cocción despacio, nunha preparación lenta e nun cuidado do produto. Eso é moi importante. E é que o produto seña de calidad, como é o capón de Vilalba. É un proceso delicado e lento que require poñelo un día enteiro en adobo. Precisa pois, que esteña pois, en adobo, que esteña en viño blanco ou viño tinto, en cava. Despois de desosalo, hai que preparar o recheo. O seguinte paso é pechar o galo. Non podemos tirar moito do que é o fío. De aí, o forno. A elaboración pois, hai que ser moi, moi precisa e moi, moi continua. Elaborar un capón xa solamente de que é forno leva 2 horas a 2 horas e media de preparación. Leva preparalo en total sobre 3 horas, 3 horas e cuarto máis ou menos. Os capóns cociñados polo chef Chairego levan o selo Lugo Sabe. Nos criamos o capón dende que nace, compramos o polo recén nacido, o mes e medio castrámolo quirúrxicamente, ata aí dáse lle pienso, e a partir de aí xa está no campo o aire libre, a base de maíz principalmente, o que pastan. Montero impartiu a última das masterclass de cociña autóctona celebradas na provincia, o abeiro do programa europeo Lugo 2, nas que participaron 150 cociñeiros. Eu asistín a todas cantas houbo, menos a de Ferreira de Boledouro. Levo na cociña 38 anos, pero de todas as que fun, sempre aprendín un montón. Temos moita variedade, moito produto que non se conoce e que necesitamos dalo a conocer de alguma maneira. Estas iniciativas para min son formidables. Eu apoiaría a Diputación que seguirá facendo todos os anos. A sesión de cociña rematou cunha última recomendación. Que escoñan un bon capón. En Vilalba temos un bon capón. A oportunidade témola este sábado día 21 na Feira do Capón de Vilalba, onde, ademais de mercar os mellores exemplares, haberá a posibilidade de degustalo nos establecementos de hostalería local.